Clun é unha cooperativa fundada no 2016, formada por 3 cooperativas orixinarias, Feiraco, Melisanto e Ribadeo. É a maior cooperativa láctea de Galicia. Conta con máis de 3.000 socios repartidos en 80 concellos ao longo de toda Galicia. Se Clun destaca por algo é polo seu compromiso co rural e por aportar valor ao rural. E nese sentido creamos proxectos como Unicla 2, un leite con unha calidade diferenciada precisamente para traer valor ao rural e creado desde os gandeiros coas mellores calidades nutricionais posibles. Gañar o Premio PEL da Diputación a Coruña supuxo un gran orgullo para toda a cooperativa, especialmente para todos os equipos e os socios que traballan con este proxecto producindo cada día o leite Unicla 2. É un recoñecemento á excelencia, á calidade e tamén ao compromiso da cooperativa por innovar desde o campo e con leite, porque tamén se pode facer.